Neste vídeo imos ver como importar un documento en formato PDF a RefWorks. Primeiro, iniciamos sesión na nosa conta de RefWorks. Unha vez dentro, dirixímonos ao menú superior e prememos no botón da esquerda co signo máis. Logo, escollemos a primeira opción do despregable, cargar documento. A continuación, na xanela que se abre, buscamos o PDF que queremos engadir dende o noso ordenador e abrímolo. O programa procesará o documento e tentará extraer automáticamente os datos bibliográficos. Con todo, a causa da estrutura interna tan variable que poden ter os documentos PDF, probablemente RefWorks non faga unha importación correcta deses datos. Así pois, cando remate a carga, podemos editar e corrixir á man os campos que nos interesen picando na icona do lápis na parte superior dereita. Tamén existe a opción de importar unha bibliografía dende un PDF. Para isto, no mesmo despregable de antes, seleccionamos a terceira opción, importar referencias de Word ou PDF. Na nova pantalla, podemos cargar o documento dende o disco duro e personalizar a nosa importación. Ao picarmos en importar, o programa procesará o documento e, cando remate, atoparemos todas as referencias da bibliografía contida no mesmo que foi capaz de ler xa cargadas na nosa conta.